nombre da Fundación e do patrono desta Fundación, gracias aos que nos acompañan á mesa, ademais unha cantidad importante, aquí a Alberto, los del centro son consejeros, miembros del patronato de Estudios, e por tanto os aprovecho tamén para agradecerles el apoio que sempre brindan esta Fundación. Bueno, vamos a presentar Cariserio. Vamos a hacer 11 años de Cariserio. Eu sempre digo que si esta feira non existira, habría que inventar. Si non existira, habría que inventar. Nos levamos 11 anos, que son 22, 22, porque vai ano alterno, van anos alternos. A razón seguro que as van a despois a comentar os que están na mesa, pero eu quero recoñecer, quero valorar e quero chamar a atención que quizás este proxecto debería ter máis dimensión.